non pertenzo á rede que organiza xunto co Consello da Cultura. Este proxecto, este microproxecto da rede, basicamente foi, bueno, pertence a dous grupos que o Filga e máis co Grade, que é un grupo do Citius, pero eu estuve aquí un poquinho de rebote, bastante de rebote, vamos, e é porque precisamente o tema que obxecto de estudo deste microproxecto, que é traballar sobre topónimos en documentos medievais, era o tema do Xavier Canosa, que está aquí como autor, así vamos a decir, máis destacado, porque foi a persoa que máis traballou neste proxecto, foi contratado precisamente para traballar nel, xa que acababa de ler, de defender a tese sobre precisamente sobre algo moi parecido ao que se definía neste proxecto. El traballou concretamente co portugués antigo, o portugués do século XVI, na descoberta de topónimos tamén. Por tanto, vamos, que como eu dirixía a súa tese, co-dirixía a tese, pois, bueno, foi aí que eu caí neste microproxecto dentro do Citius. Además, os meus colegas de Cograde foron os que me falaron, concretamente, pois, Xosé Taboada, e máis Xosé Ramón Viqueira, e despois o propio Xavier Varela, que non está aquí, do grupo do Filga, que traballa en documentos históricos do galego, pois, bueno, entre todos, pois, definimos o proxecto, que basicamente, xa vou, agora vou comezar por os obxectivos, me tentarei ir un poquinho máis rápido, porque xa sei que xa vamos un poquinho atrasados no tempo. Os obxectivos, realmente o principal obxectivo é o segundo que vedes aí, axudar a mellorar as listas e índices de topónimos de textos en galego medieval, que iso era o principal obxectivo, se entendín ben, además, dentro das reunións que tivemos no pequeno consorcio que formamos. Para iso, pois, decidimos que o ideal era tentar recoñecer automáticamente topónimos en textos medievais. Iso tornouse no principal obxectivo do noso consorcio, vamos, do proxecto. E logo, os resultados do traballo, os resultados concretos que obtivemos foron, pois, concretamente, creamos un novo módulo NER, agora explicarei en que consiste isto do recoñecemento de entidades nomeadas, porque realmente foi a estrategia que seguimos para a identificación de topónimos. Creamos un novo módulo dentro da ferramenta LinguaKit, que é unha ferramenta de código aberto, que nos desenvolvimos, lo vamos desenvolvendo, non desenvolvimos, porque segue aberta en proceso de crecemento. É unha ferramenta, pois, tamén despois veremos un poquinho máis en que consiste, de análise e extracción lingüística. Concretamente, o novo módulo que desenvolvimos está especializado, sobre todo, na identificación de topónimos en textos medievais do galego portugués. E aí tedes o nome, que é o IST-GZ, porque chamase así, foi así como o código que lle demos dentro da ferramenta LinguaKit. Como resultados, pois melloramos un poquinho os resultados de identificación de topónimos que se facían coas ferramentas específicas para identificar localidades ou localizacións, coas ferramentas NER feitas para a linguaxe actual, para tanto o galego como o portugués actual, que son as que existían. Entón, a idea era, pois vamos mellorar o existente. Pois, en principio, polos experimentos realizados, algo se mellora. E despois, o que realmente non fixemos non son resultados específicos, pero era a idea, era, pois, unha vez que construímos este módulo, pois, a seguinte etapa é alargar o ITXM, o ITG+, o índice, pois eu creo que é índice terminolóxico de galego medieval, inventario terminolóxico de galego medieval. A idea era alargalo coa identificación e notación de máis topónimos na documentación do galego medieval. Este era o obxectivo. Pero que non chegamos a concluir. A motivación máis técnica, era un pouco tentarmos vencer as dificultades que ten procesar textos medievais. Ese era o principal problema que tiñamos e a nosa grande motivación. Como un pouco no caso da presentación anterior, tamén aquí a variedade lingüística é o gran problema. En particular, a variación de ortográfica, sobre todo, dado que non había unha norma
ata hai moi pouco do galego, evidentemente, pois a variedade ortográfica era enorme. Aquí tendes algún exemplo a respecto de topónimos, como se escribía Mondoñedo na época, pois hai moitas formas, estas son algunhas das que se encontran, non son todas, o mesmo pois, para variantes lexicais ligadas tamén a cuestións toponímicas, como freguesía, que teñen dúcias de variacións, de formas, non? Cando hoxendía escribimos freguesía dun xeito, dunha única maneira, non? Entón, bueno, este tipo de problemas son os desafíos os cales tentamos ultrapasar, non? Agora vou explicar en que consiste o recoñecemento de entidades nomeadas, porque un pouco entendendo isto, creo que entendedes a idea lóxica da nosa estrategia, vale? A idea é identificar nomes propios, xa sexan nomes propios cunha soa palabra ou con varias palabras dentro dun texto. Entón, a primeira tarefa é precisamente o que se chama recoñecemento, que penso que hai un problema terminolóxico aquí, hai un problema terminolóxico e é que en algúns contextos o recoñecemento de entidades nomeadas significa únicamente identificar os nomes propios, por exemplo, Santiago, ou Santiago de Compostela, ou sexa o que for, e entón, cando chamamos isto recoñecemento, cando a identificación se chama recoñecemento, entón o NER convértense en NERC, porque recoñecemento é clasificación, como veremos a segunda etapa é a clasificación semántica. Ben, este sería, por tanto, a parte de recoñecemento ou identificación. Santiago está a estudar en Santiago, aquí identificamos dúas entidades, vale? De acordo? Santiago e máis Santiago. E a seguinte fase, pois, é clasificalas, non? O primeiro, aquí coloco cores, mas podedes intuir que a cor, neste caso, rosa ou violeta, Santiago é unha persoa, está a estudar en Santiago, azul sería unha localidade, un topónimo, non? É dicir, a última fase do recoñecemento ou sería esta parte da clasificación. Hai moitas metodoloxías para facer este tipo de traballo. Unha delas é basearse en recursos externos, como, por exemplo, listas de clases de entidades, tamén chamadas gadgets, perdón. Por exemplo, podemos construir semiautomáticamente listas de entidades tipo Santiago pode ser unha persoa ou unha localización, por tanto, estarían dúas clases diferentes, Google sería unha organización, Rúa Nova unha localización, e despois temos tamén, porque vai ser importante, porque vamos usar tamén as listas de activadores ou triggers, tamén denominadas deste xeito. Por exemplo, son palabras, xa nomes comuns ou adxetivos que poden estar asociados a unha das clases de entidades. Por exemplo, escritora, estaría asociado ás persoas, empresas, organizacións, cidade, a localizacións. Ben, este tipo de listas tamén é importante construílas para conseguir que funcione o sistema. Que aqueles que están basados en heurísticas e nestes recursos externos funcionan dun xeito bastante simples. Por exemplo, a partir dunha heurística moi básica, como sería que, vamos verificar se a entidade algo, a entidade que queremos identificar e clasificar está nunha única lista de gadgets, neste caso sería moi fácil, porque decimos, se aparece aquí Santiago de Compostela está na lista de gadgets de localización, etiquetámola como localización. Ora ben, hai moitísimas excepcións. As excepcións son cando unha entidade está en máis dunha lista, por tanto, é ambigua, por exemplo, Santiago, ou ben cando non está en ninguna, como son a maioría delas, porque a maioría das entidades non están en listas. Entón, temos que ter algún tipo de heurística para desambiguar ou, polo menos, para clasificar. Entón, aquí, por exemplo, temos Santiago é unha cidade galega. O recoñecedor identifica unha entidade, Santiago. Despois, grazas aos activadores, encontramos, mira, a cidade é un dos nosos activadores. Como cidade é un activador, un trigger de tipo localización, Santiago é unha localización. Ben, isto é unha simple heurística que forma parte das varias que implementamos para este módulo. É moi simple, pero a idea é
encontrar heurísticas que teñan unha abranxencia ampla, grande, que non perdan precisión. Evidentemente, todas estas heurísticas non funcionan sempre ao 100%, pero a idea é buscar precisamente heurísticas que funcionen con moitos casos sin perder demasiada precisión. No módulo que vamos desenvolver para textos medievais, aí, entre as cousas que vamos desenvolver, van ser precisamente heurísticas específicas para ese módulo, entre outras cousas. Pois, bueno, falarei despois das cousas que van ser como do que vai ser desenvolvido. Agora, simplemente, vou vos mostrar o que fai a partir dun texto Concello e Homes Bos de a Vila de Viueiro, como é analizado por a versión actual, esta creo que a versión en galego ou en portugués, non sei, a versión actual en galego ou en portugués, agora non me lembro se este foi análise que fai o galego actual ou o portugués actual. Como vedes, aquí en vermello, pois, ainda que non vou explicar agora moi ben as etiquetas que están aquí, basicamente, bueno, aquí temos 3 columnas, aquí temos as formas do texto, aquí os lemas, e aquí as etiquetas morfosintácticas. Pois, bueno, falla na maioría delas. En vermello son os erros, por exemplo, aquí Concello é un nome propio, pero realmente é un nome común, porque están maiúsculas, pero porque era principio de frase, pero é un nome común. Homes non é capaz de lematizalo, pensa que é un verbo, e tamén non sabe o que é, e é un verbo, etc. Aquí coloco en roxo a casos onde non se engana completamente, pero non dá toda a información. Por exemplo, non lematiza ben vos, pero sabe que un adxetivo, que pasa que non sabe se está en singular ou en plural. Entón, ben, aquí xa poñovos o que dá co noso módulo. Aquí funciona todo perfecto, ben bonitiño. É un caso que encontrei así que funciona ben, pero non é realidade. O sea, vale. É certo que funciona así, que ao final dá todo certo, mesmo Viueiro sabe que é unha localización, porque este que significa que é unha localización xeográfica, un nome propio, mas ten erros, como veremos despois, e bastantes. Pasa que... Ben, como dicía, este novo módulo integrámoslo en LinguaKit. LinguaKit é unha ferramenta que ten uns 16 módulos, creo, bueno, habría que contalos, son cada un destes cuadradiños, rectángulos que vemos aquí, que fai a análise básica dos textos, fai unha análise un poquinho máis profunda, é dicir, utiliza un lematizador, un post-tagger, un analizador de dependencias, fai correferencia, ten un NER, un NEC, fai extracción de información utilizando esas análises, por exemplo, fai análise de sentimentos, extrae multipalabras, extrae relacións semánticas, son semánticas superficiais, non é realmente semántica, pero vamos, extrae relacións supostamente semánticas, e despois tamén construe algunhas aplicacións, como a partir dos módulos anteriores, como resumidores automáticos, correctores gramaticais, sintático-gramaticais e lexicais, entity linking, é dicir, tamén, bueno, ten unha serie de anotadores semánticos un poquinho máis desenvolvidos. Estes serían, por tanto, as aplicacións que utilizan os módulos máis básicos. Bueno, isto sería un pouco a arquitectura de LinguaKit, e agora, facendo un foco, un zoom no que nos interesa, vamos a ver un pouco cal é o elemento principal, cales son os elementos principais aquí en negrita que foron modificados para construir o noso novo módulo. Porque, ao final, para facer un NEC necesitamos facer moitas máis cousas. Necesitamos facer un etiquetador morfosintáctico, necesitamos mesmo mellorar un poquinho o tokenizador, aínda que, como vedes aquí, aínda que non se ve nada ben, pero un pouco para que teñades unha idea, estas cousiñas, estas palabras que vedes aquí corresponden a todo o que foi realmente modificado. Realmente, ainda que algo se fixo no tokenizador, o que se modificou foi, sobre todo, pois o léxico de etiquetador morfosintáctico, o modelo de lingua, e despois as regras do NEC, as regras do clasificador. Sobre todo foi aí onde se traballou máis.
As dificultades, bueno, isto vou pasalo porque realmente xa o dixen. As dificultades dos textos históricos, pois é que é unha lingua non normalizada e, por tanto, hai muitísima variación. Vamos pasar. E cales foron as tarefas concretamente realizadas? Non, realmente a metodoloxía que empregamos foi a seguinte. Primeiro xuntamos os dous módulos, o de galego e ilga, é dicir, o galego normativo e malo portugués. Xuntamos os dous. Para o léxico, construímos un léxico unido, unha unión, foi unha unión dese léxico. Despois introducíronse novas entradas propiamente do galego medieval. Tamén semiautomáticamente, porque tamén eso fixose grazas a buscando as máis frecuentes do léxico, a procura utilizando un corpus como fonte. Pois introducíronse novas gadgets tamén, é dicir, novas listas de topónimos, sobre todo. Focalizámonos sobre todo nos topónimos, non nas organizacións ni nas persoas, sobre todo nos topónimos, que ese era o objetivo do proxecto. Tamén os activadores, fixemos activadores específicos para a lingua medieval e, sobre todo, adaptamos e criamos novas regras de clasificación de topónimos. Regras máis específicas para este caso. Os corpus medievais utilizados que nos forneceu o FILGA foron o corpus informatizado galego-portugués antigo e tamén, evidentemente, que estaban anotados co inventario toponímico da Galicia medieval. E utilizamos utilizamos un corpus de desenvolvimento con 3 textos de galego medieval, porque neste CXPA hai varios, hai tamén galego, non só hai galego, hai outras linguas, pero estes son de galego medieval e un corpus de texto para facer as validacións finais. E aquí temos os resultados desa validación final. Aquí vedes o F-score, que sería a media da precisión e da abranxencia. Como vedes, esta diferencia con respecto a utilizar o galego actual e o portugués actual, é dicir, os módulos do galego actual e do portugués actual con respecto a utilizar o novo módulo realizado. Básicamente, pois, mellórase o dobro, máis ou menos. Aquí temos un 38% e aquí un 72%, máis ou menos, de abranxencia, perdón, de media, de F-score, entre abranxencia e precisión. Por tanto, máis ou menos os obxectivos están máis ou menos cumpridos. Ainda así, estamos falando só de un 72% de F-score, é dicir, os resultados están lonxe de ser moi bons, son correctos, vamos a dicirlo, pero non son aínda demasiado bons tampouco. Aquí na análise de erros feita, por exemplo, para ver o tipo de erros que se cometen, que comete os nosos sistemas. Mirade, por exemplo, temos Vasco de Les, este de Les é unha localidade, pero forma parte do nome. O que debería ter feito o sistema é identificar Vasco de Les como unha persoa. E non o fixo. Entón, claro, é como se di María do Cebreiro e di por un lado María e Cebreiro por outro. Ese é o problema que encontramos, que de feito está aquí tamén, en Johan Pérez de Pontevedra. É o mesmo problema. Foi identificado Pontevedra como localidade cando forma parte do nome, en principio. Isto é un problema tamén, porque unha das... É dicir, hai outros casos, como, por exemplo, Bispo de Mondoñedo, que aí non, aí separase, aí Mondoñedo, tal como foi anotado pola xente que traballou na anotación manual, aí diferencian Mondoñedo como localidade e non temos unha unidade Bispo de Mondoñedo. É un caso diferente destes, porque aquí sí que forma parte claramente do nome propio, pero, bueno, isto é un problema teórico, porque realmente casi filosófico, isto ven do CRIP, que é o do que é un designador ríxido. Eu aquí non vou entrar, pero sí que realmente por detrás de todo isto hai problemas de filosofía da linguaxe. Pero, vamos, aquí non entramos demasiado. E xa vou para as conclusións. Pois, bueno, que a conclusión é que, conseguimos construir algunha ferramenta para identificar entidades e topónimos con unha precisión máis ou menos aceitable. Vemos que é posible adaptar estas ferramentas para ser aplicadas a textos históricos.
Isto é unha colaboración entre lingüistas, filólogos e enxeñeiros informáticos. Por lo tanto, pensamos que, bueno, é importante formar a lingüistas en programación e enxeñeiros en procesamento da linguaxe natural, vamos, pero, bueno, isto é o que ten a rede, precisamente, que tenta unir estes dous mundos, pero penso que habería que, desde o meu punto de vista, isto é xa opinión pura e dura, formar antes a lingüistas, por exemplo, en pequenas cuestións, programación básica e enxeñeiros, máis formalos tamén en cuestións lingüísticas. E para traballo futuro, pois para cuestións específicas para o noso módulo, pois habría que introducir activadores e listas de topónimos non só para entidades xeográficas, senón para persoas, organizacións, cousa que non fixemos. Poderíamos tamén treinar un modelo de lingua para facer para que o Postagger, que é estatístico, funcione mellor, porque realmente non treinamos un novo modelo, treinámoslo co galego e portugués actual, engadindo algunhas pequenas modificacións, pero para isto necesitaríamos ter un corpus anotado de galego medieval que non o tiñamos. Facer máis análisis de erros para mellorar as heurísticas e as regras e ampliar o léxico para mellorar a lematización. E cuanto á extracción de topónimos en xeral, teríamos que facer o que dixen ao principio de usar este módulo para axudar a alargar o inventario terminolóxico galego medieval, cosa que non fixemos, pero que isto é un traballo que estaba previsto facer. Podemos tentar facer tamén unha comparativa con sistemas estatísticos, porque este estaba basado en regras. O que pasa é que tampouco encontramos sistemas para galego, é dicir, non hai, vamos, un sistemas para galego medieval. Tamén, bueno, isto podría servir para facer bases de dados de xeorreferenciación que contemplen tamén topónimos medievais ou topónimos con formas medievais. Xa por último, decir que, bueno, que todo este módulo está disponible libremente dentro de LinguaKit, que é unha ferramenta que está en GitHub, é dicir, un repositorio de código, vamos, de ferramentas libres. E graciñas obrigado por todo. Como vamos acumulando moito retraso, unha pregunta. Digo eu. Sí. Ali. Que hai? Moi interesante traballo, parabéns. Graciñas. A miña dúbida vai na línea de ese salto que dixeches que estades no 70 e pico por cento, que, bueno, está ben, pero a vos gustaría estar máis cerca do 90. O que falabas aí de traballo futuro, centrándonos nos topónimos, falabas de traballo futuro era máis léxico, era máis do que xa fixestes, non? Un pouco nesa línea, máis de léxico, máis, bueno, entrenar. Pero eso non, sí. Tedes en mente algunha cousa diferente que poida dar aí un salto, sabes? Pegar un escalón aí desde os 70 ou 80 que a mellor non poidestes aplicar nesta fase ou algo así? Ou non hai varitas máxicas neste caso? Eu creo que non, eu penso que non, máxico non o sei, non sei se Xavier pode responder mellor, pero realmente foi un traballo relativamente rápido, e entonces queda, é dicir, os novos recursos construídos, o léxico que se engadiu, moi pouco, foi moi pouco. Ainda que foi semiautomáticamente, o sea, foi feito semiautomáticamente, pero, dicir, que non foi puramente manual, houve así estrategias semiautomáticas. Con máis tempo se poderían facer recursos moito máis potentes, e eu creo que iso, con recursos fortes, así, vos, eu penso que se podría chegar ao 80%. Outra cousa é pasar dese 80%, porque 80% xa estaríamos já no estado de arte, de casi de calquera lingua, porque isto non é un Postagger, isto é NER, e o NER non está moi por riba do 80%. Pero eu creo que sí que se podría chegar mellorando os recursos, e para iso sería traballo. É dicir,
E despois, sí, pero bueno, eu creo que tamén traballando un poquinho nas regras, aí, ao mellor, encontrando algunha regra máis máxica, esa sí, pero esa non sei onde está. Non podo concer máis preguntas.